Sí, o sea, pero sí ya es un buen chip. Sí, a mí sí, que no. Sí, sí, pero no, sí. Sí, con fuerte chantada. No, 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 O señor Zarrías, o que representa, demostra que a tendencia que se amosaba co señora Madalena Álvarez ten a súa perfecta continuidade co señor Zarrías e que Galicia pode esperar moi pouco de esas actitudes e desa concepción da importancia que teñen os problemas de Galicia, que para non é todo o contrario. Coincidimos tamén no Comité de Dirección en ver que, tal como está a situación, probablemente haxa comunidades autónomas que se estean frotando as mans pensando que se poden quedar coa forro galego, que o bloqueo que está impoñendo o Goberno Central e o Partido Socialista en todo este tema lle se está facilitando a caixas de outras comunidades autónomas, dispoñer do futuro financiero de Galicia e, dende logo, contra iso, o Comité de Dirección hoxe fixemos votos de loitar contra esa posibilidade. E, ao final, tamén coincidimos en constatar que o Goberno Central paraliza normas que lle permite, sin ningún problema, a outras comunidades autónomas, a outros parlamentos, que probablemente entenderán como amigos porque están gobernados pola maioría do Partido Socialista. Dende logo, é unha boa noticia para Galicia a decisión que tomou o Parlamento de defender a constitucionalidade da nosa lei e que iso non fai sino reforzar que había argumentos jurídicos para defendernos que son precisamente aqueles nos que non quere entrar o Goberno Central para levar isto simplemente ao plano político e bloquear, como está facendo a negociación, e utilizando o señor Zarrías manifestar, como digo, esa peor cara do socialismo español a través do talante sucesor da señora Madalena Álvarez para decir que Galicia é unha comunidade de segunda, según eles, e non ten por que ter os dereitos que si recoñecen a outras comunidades. E, dende logo, coincidimos tamén, finalmente, no Comité de Dirección en sinalar que Galicia debe seguir na negociación, seguiremos na negociación ata o final, é necesario, pero tamén é certo que, se o final non fora posible, e non será en ningún caso por vontade da Xunta de Galicia, por vontade do seu Parlamento, se o final non fora posible na negociación, o Partido Popular de Galicia utilizará toda a súa potencia, toda a súa estructura, toda a súa capacidade de comunicación e de convicción para explicarlle á sociedade galega, conxuntamente cos que queiran unirse a esa postura, quen foi responsable dunha decisión que sería catastrófica e que consistiría en que Galicia non teria capacidade para decidir o seu futuro financeiro e quedaría fora do mapa financiero español. Se finalmente fora así, e nos, dende logo, o Comité de Dirección fixo votos porque nos sigamos mantenendo a negociación ata o final, se ao final non fora así, o Partido Popular de Galicia, dende logo, poría toda a súa capacidade, toda a súa organización, o servicio dos galegos para que coñeceran os verdadeiros responsables desta situación que, insisto, tería consecuencias moi perxudiciais e probablemente irreversibles para Galicia.